Ola chicos, imos ver o último tema de este curso de segundo de bacharelato de bioloxía, que sería o tema 18. O tema 18 nos fala sobre a biotecnoloxía e sobre a enxeñería xenética. Entón, para comezar co tema, temos que saber que significan tanto biotecnoloxía como enxeñaría xenética. Entón, o primeiro punto sería o concepto de biotecnoloxía e enxeñería xenética. A enxeñería xenética é a ciencia que se ocupa de manipular os xenes. E cando aplicamos os coñecementos que temos de enxeñería xenética, pois ese traballo denomínase biotecnoloxía. Entón, se pode dicir que a biotecnoloxía é unha tecnoloxía baseada na bioloxía, pero tamén involucra outras ciencias como bioloxía xa dixemos, non? Bioquímica, xenética, viroloxía, física, química, moitas ciencias. Porque para facer a biotecnoloxía necesita, a parte dos coñecementos da enxeñería xenética, necesita coñecementos destas outras ciencias. Entón, a enxeñería xenética engloba moitas técnicas que se utilizan para utilizar, reproducir ou modificar o xenoma dos seres vivos. A miúdo ten por obxecto a modificación dos xenotipos, porque dixemos que a enxeñería xenética é a ciencia que se ocupaba na manipulación dos xenes. Entón, o conxunto de xenes formaba o xenotipo dos organismos e se modificamos os xenotipos, como consecuencia, quedarán modificados os fenotipos. Porque o fenotipo, recordade que era a expresión do xenotipo xunto co ambiente. Entón, que obxectivos ten a enxeñería xenética? Pois manipular os xenes e facer transferencia de ADN dun organismo a outro. Gracias a esta transferencia de ADN dun organismo a outro e esta manipulación se poden crear novas variedades dunha especie. Tamén outro obxectivo moi importante sería a corrección de defectos xenéticos, que tamén veremos máis adiante. E a fabricación de numerosos compostos que necesitamos para tratar enfermidades, por exemplo, pero que se non tivésemos os coñecementos da enxeñería xenética non os poderíamos conseguir. Na enxeñería xenética se leva a cabo manipulación xenética, porque dixemos que era a manipulación dos xenes, non? Entón é calquera cambio realizado no material xenético. Podemos realizar cambios no material xenético en dous niveis diferentes. É dicir, ou facelo como con dous obxectivos diferentes, non? O primeiro nivel de manipulación xenética é levar a cabo unha manipulación xenética de mellora, pero sería para crear individuos con mellores cualidades. Por exemplo, que os individuos sexan máis altos, ou que eu quero un fillo louro de ollos azuis, pois se podería conseguir coa manipulación xenética. Pero isto ten riscos socioéticos, porque crearíamos individuos mellorados e habería outros non mellorados, entón habría como unha división dentro da mesma especie, non? E tamén habría riscos xenéticos que sería perda de diversidade xenética, porque se nós modificamos os xenes para o noso beneficio, vai haber moitos individuos con esos xenes e van seguir perdendo os outros xenes, non? Entón, sabedes que se non hai diversidade xenética, se hai algún problema pois ambiental, por exemplo, pois se todos os individuos somos similares,
é máis fácil que non sobrevivamos. En cambio, se hai moita variedade e moita diversidade xenética, pois uns sobrevivirán e outros non. E o segundo nivel de manipulación xenética sería a manipulación xenética con fins terapéuticos, que esa manipulación xenética pois é a máis interesante, non? Outra definición de enxeñería xenética sería a formación in vitro, sabedes que é in vitro, non? No laboratorio, de novas combinacións de material xenético por medio da inserción dun ADN de interese, é dicir, que vamos a crear un individuo moitos, escollendo doutro individuo o ADN que nos interesa. Entón, ese ADN que nos interesa ten que introducirse no segundo individuo a través dun vehículo xenético, é dicir, a través de algo que non ten que entrar na célula do segundo individuo, do que vai a captar ese ADN. Entón, o vehículo que leva o ADN do primeiro individuo ao segundo se denomina vehículo xenético ou vector, que veremos cales son. De modo que tras a súa introdución nun organismo hospedador, que sería o segundo individuo, o ADN híbrido, é dicir, xa a mestura entre o ADN que tiña o organismo hospedador e o ADN novo que lle acabamos de introducir, se denomina ADN híbrido ou recombinante. Pois entón así se podería multiplicar ese ADN novo, non? Híbrido, propagar e eventualmente expresarse. Isto de enxeñería xenética é algo relativamente novo. Non fai moitos anos que se coñece. Bueno, comezouse en 1973, os investigadores Stanley Cohen e Herbert Boyer producen o primeiro organismo recombinando partes do seu ADN no que se considera o comezo da enxeñería xenética. Vedes, entón fai 47 anos, non? Sí, 47 anos que se comezou coa enxeñería xenética. E en 1997 clónase o primeiro mamífero, a ovella Dolly. Para vós que aínda non nacerades, pois quizáis non vos sone tanto, pero eu recordo, tiña eu 14 anos, recordo cando se fixo esta clonación e fora pois toda unha novidade, pois algo increíble, non? Que se poidera clonar un individuo. Mais adiante vos vou explicar que se fixo exactamente para crear este individuo clonado, que sería a ovella Dolly. Cando se vai a levar a cabo a manipulación xenética dun organismo, teñen que seguir unha serie de pasos. O primeiro sería localizar o ADN que nos interesa e despois, cando está localizado o ADN que nos interesa, teríamos que inocularlo a outro organismo receptor. O organismo receptor vai a ver alteradas as súas cualidades porque vai a ter modificado o seu ADN, non? O ADN que se lle inocula, que se lle introduce ao organismo receptor, non ten por que proceder dun individuo da mesma especie. Isto quer dicir que o organismo doante do ADN non ten por que ser da mesma especie que o organismo receptor. Entón, neste momento, cando xa está introducido o ADN de interese do organismo doante no organismo receptor, acabamos de crear un individuo ou un organismo modificado xenéticamente, con xenes procedentes dunha especie diferente. Pode ser da mesma especie tamén, pero cando é así, estamos creando organismos transxénicos. Entón,
Un organismo transxénico é un organismo modificado xenéticamente gracias á utilización de diferentes técnicas ou procesos de enxeñería xenética. Estes procesos implican que se leven a cabo transferencia de xenes, é dicir, de ADN, a células ou a grupos de células, é dicir, se pode facer unha célula sola ou a grupos de células. Entón, vamos a crear ou células transxénicas ou organismos transxénicos. E tanto estas, se son células ou organismos completos, van a ter características xenéticas novas gracias ao ADN novo que lle acabamos de introducir. Estas características van a telas todas as células que o compoñen. É dicir, que todas as células van a ter o novo xene ou xenes introducidos gracias á enxeñería xenética. En bacterias e en líbedos transxénicos, para introducirlle os xenes, utilizan plásmidos que están en bacterias, ou cromosomas artificiais tamén se utilizan para introducirlle os xenes novos. En plantas e en animais transxénicos se lle inserta o xene ou xenes novos acompañado dunha secuencia reguladora, que isto xa o veremos tamén máis adiante. Esta creación de organismos transxénicos ten moitas aplicacións. Por exemplo, en farmacia, gracias á creación de organismos transxénicos, vamos a poder producir moléculas de interese como hormonas, enzimas, vacinas. Isto tamén o veremos máis adiante, profundizaremos nel máis adiante nestas aplicacións. Na industria alimentaria, por exemplo, cando se crean plantas transxénicas, pois se crean sempre para que teñan características mellores, non? Entón vamos a ter mellores colleitas. Outra aplicación dos organismos transxénicos sería a bioremediación, que consiste en utilizar bacterias capaces de degradar determinados contaminantes. Entón, gracias á enxeñería xenética se crean bacterias transxénicas que son capaces de degradar petróleo, por exemplo, ou outro tipo de contaminante. Esas bacterias se liberan en zonas contaminadas, como cando foi do Prestige, e axudan a limpar ese petróleo. Se utilizan tamén os organismos transxénicos para investigación, porque así poden ir descubrindo a función dos xenes ou outras características. Tamén se poden, gracias aos organismos transxénicos, obter órganos para xenotrasplantes. Recordade que eran trasplantes entre dúas especies diferentes, como a que se producía entre o porco e o home, que se utilizaban as válvulas do corazón do porco para o home, etc. Pero os organismos transxénicos teñen ventaxas ou vantaxes, pero tamén teñen inconvenientes, como todo. Neste caso, pois temos aquí 4 inconvenientes importantes que nos poden producir a utilización dos organismos transxénicos. O primeiro sería a perda do control natural de pragas se volven resistentes ás pragas aos praguicidas insertados nos organismos transxénicos. Que quere dicir isto? Pois que algunhas veces crean organismos transxénicos, por exemplo, vegetais ou animais, resistentes a certo tipo de pragas. Por exemplo, que sexan resistentes a praga, a calquer tipo de praga de bicho, non? Que poida acabar con ese cultivo. Pero pode ser que as pragas se volvan resistentes a esos praguicidas que lle insertamos aos organismos, entón xa non hai maneira logo de eliminalos, de eliminar esas pragas, porque nós para eliminar unha praga utilizamos praguicidas, non? Algún tipo de veneno que elimina ese organismo
que se quer comer ao que nós cultivamos, por exemplo. Se nós lle introducimos ese insecticida ou ese praguicida ao organismo transgénico, pois pode ser eso, que a praga en concreto, o bicho en concreto, se volva resistente, despois non somos capaces de eliminalo. Tamén producen danos tanto na vida silvestre e no solo, é dicir, na vegetación e no chan. Os organismos transxénicos tamén poden producir efectos nocivos sobre outros organismos e tamén poden provocar a aparición de reaccións alérxicas se se utilizan en alimentación humana. Agora creo que só está é legal o maíz, o millo transxénico. E o resto non é legal comercializalo, por lo que teño entendido. Despois busco e xa vos conto. Aquí tendes exemplo de aplicación da enxeñería xenética en agricultura e gandería, para que vexades algo que é moi cercano a nós. Pois, por exemplo, a mellora xenética de plantas de interese agrícola consíguese mediante a inserción ou inactivación de xenes, e isto permitiu obter vegetais resistentes a pragas ou a herbicidas, con froitos máis grandes ou con atraso na maduración. A mellora xenética en animais permitiu aumentar o rendemento e a calidade na produción de carne, leite e outros produtos de interese, a produción de especies resistentes a enfermidades e de crecemento máis rápido, e a utilización de animais transxénicos para a produción de vacinas e outros fármacos. En farmacia, que dixemos que servía para a creación de diferentes sustancias, pois, por exemplo, a biotecnoloxía permítenos obter numerosos fármacos en grandes cantidades, utilizando para iso fermentadores e microorganismos modificados xenéticamente aos que se lles introduciu un xene de interese. Desta forma, sintetízase a insulina, o interferón ou a somatostatina. Entón, gracias, por exemplo, a enxeñería xenética, podemos crear insulina que necesitan os diabéticos, que senón, pois, non poderíamos conseguila, non? En medio ambiente, xa vos dixen que se utilizaba a enxeñería xenética para a bioremediación, pero tamén temos outros exemplos, como a produción de produtos biodegradables, e seguro que non sabedes como se fabrican, pois aquí explica este proceso. Determinados microorganismos fabrican, como sustancia de reserva, polímeros biodegradables. Esta propiedade permite a produción industrial de bioplásticos e espumas de poliuretano que constitúen unha alternativa á contaminación producida pola fabricación e acumulación de residuos plásticos. E tamén nos sirve a enxeñería xenética para a recuperación de especies en perigo de extinción. As técnicas de clonación abriron un novo camiño mediante o que facer fronte ao problema da extinción de especies e a perda de biodiversidade, e multiplicáronse os proxectos destinados a clonar especies ameazadas e incluso desaparecidas. É dicir, que se nós temos o xenoma dun organismo que se está a extinguir, podemos clonalo e crear novos individuos desa especie.